Pois eu son Héctor, veño da Laracha. Como lle explicarías a alguén que nunca veu a Carballeira o que é a Carballeira? Bueno, alguén que nunca veu a Carballeira, pois, a ver, a Festa da Carballeira é un festival folk internacional, un dos 3 grandes do país. Para ti, que é a Carballeira? Que isto a mellor é máis fácil ou non, non sei. A ver, para min é que a Carballeira, jolín, é un dos 3 grandes, pero ten algo especial. Supoño que son moitas cousas, supoño que a contorna onde se fai, non, ao pé dun castro e nun bosque de ribeira, aí, pois, eso xa invita. Despois tamén o tema de que sea como naciu, non, que sea e siga sendo autoxestionada por xente de aquí, de forma voluntaria, eso dalle un carácter especial tamén. É moi familiar, bueno, todo eso tamén, claro, con grupos de primeiro nivel, tanto de aquí como de fora. E a nivel personal, para Héctor, tamén é unha festa familiar, non? Ou, como dirías, que carácter ten para ti a festa da Carballeira? Sí, a ver, para min tamén é unha festa especial, tamén porque está toda a miña familia de aquí. Entonces, desde sempre que viñen á Carballeira, bueno, é o tipo de música que me gusta tamén. Xuntanse moitas cousas aí. Cal foi a túa primeira Carballeira? Que recorde, pois, de neno, pero antes xa, polo que me dicían meus pais, pois xa desde a primeira vez, eu nacín en marzo, Carballeira en agosto, pois desde aí. Non sei se tes como algún primeiro recuerdo da Carballeira, que non conservamos poucos recuerdos da nosa nenez e así, pero non sei se ti tes como algún que identificas ou... Así recordos, claro, non sei xa non sei cantos anos tería, o sea, de neno, o que recordo é de pasar ali a tarde, ver como bailaban os grupos, ao que acababan íbamos xogar para arriba do palco que estaba ali abaixo, ao outro lado do río, por ali xogando toda a tarde, esperar a noite, a música. E recordas a primeira Carballeira que xa foche sendo non adulto, imagino, pero xa como Héctor individuo que non te levan teus pais, en plan... Non, é que xa non recordo a primeira que fun así solo porque son tantas xa que se mezclan na miña mente, pero bueno, recordos hai moitos, claro. O sea, pasei de vela, sabes, mirando para arriba de pequeniño por todas as etapas da vida, claro. Pasáchela vendo mirando para arriba e agora miras para baixo, non? E agora miro para baixo, como miro ao pequeno para arriba, claro. Por que miras para baixo? Bueno, porque agora asisto á Carballeira como pai de familia, que é outra forma de vela tamén, moi bonita tamén. Como foi evolucionando a Carballeira desde que mirabas para arriba hasta ahora, como dirías? Pois a Carballeira evolucionou pois moitísimo, jolín, desde as primeiras veces, os primeiros recordos que tiña era pois as actuacións das asociacións, a noite os concertos, había empanada e xa está. Quero dicir, a Carballeira medrou moitísimo en moitos sentidos. Sí que sempre houve bons grupos, pero, bueno, ahora hai outras comodidades tamén. Hai pois, moitos xogos para os nenos, hai postos de artesanía, mesmo un sitio para comer, sabes, o comedor que hai, todo, bueno, cambiou moitísimo a forma de... O sea, cambiou tamén a forma de pago, que agora é moito máis cómodo tamén. Evolucionou, non sei, cambiou moitísimo. Sí que cambiou moitas cousas, nalgúnas non, sigue mantendo ese espírito, penso, de festa pois, familiar, ese ambiente, esa sensación que tes de estar ali a gusto, de estar cómodo, sabes, como na casa. Falamos un pouco da evolución do festival en general e así, pero a evolución, que nos dirías ti da evolución musical de todos estes anos, porque tamén a houve, non? A nivel grupos e así. Sí, tamén por cantidade. O sea, antes eran moitos menos grupos.
jolín, eu fai moitos anos recordo xa tamén grupos moi bons, pero, bueno, tamén é certo que nos últimos anos hai, polo menos aquí, moitos máis grupos, que fai, non sei, 10 anos. Moitos máis e moi bons tamén, claro. Entonces, bueno, supoño que... non sei, que iba a decir. Cal é o teu grupo favorito de todos estes anos? Escoller un sería difícil, Bueno, ao mellor deixoche dous, Vale. por ser da familia. Non sei, o sea, un grupo favorito, eso, escoller un solo é difícil porque pasaron xente moi boa. Teño recordo de ser, jolín, neno, ou non sei en que ano sería, que me impactaron moito solas, gustárame moito. Non os coñecía, antes era máis difícil tamén acceder á música nunhas plataformas, non había as plataformas que hai agora, non? O que sei, Clanadonia ou Wolfstone, e despois daqui tamén moitísimos. Xavier e as Adufeiras, os anos que estuveron. O ano que estuveron a mediodía foi espectacular ese ano. E outras que tiña moitas ganas de ver, porque son, penso que o que máis escoitei nestes últimos 2 ou 3 anos, pois Camaña e Meixeiras, que estuveron o ano pasado e foi brutal, son unhas virtuosas. Pois sí, ademais unha do Concello de Zas. Xogaba na casa, Xogaba de na local. casa. Algúnha petición especial? Algúnha petición especial de grupo que che gustaría ver na Carballeira, que hasta ahora non vimos? Ao acabar, bueno, non é eso, ao acabar o ano pasado propuxen facela residentes a Camaña e Meixeiras, sabes? Todos os anos estuveran. Pero, non sei, hai varios. Pero non sei se decirlos. Eu diría que sí. A mellor quedalle aí, mira, a mellor fanos caso. E cal digo. Ti escolleu? Estou fora de... É que o que máis lle rompín as pelotas a Diago non é porque me guste máis a min ese grupo, senón... Bueno, porque tamén penso que atraería moita xente. Pero, bueno, é complicado. De cors, claro, é difícil traelos. Supoño que sí. Bueno, pero mira, é unha petición. Era unha curiosidade, agora que falábamos de grupos e así, pues, de cal che gustaría a ti ver na Carballeira, que algunha vez, non? Tamén temos falado de outros, eu que sei, a Liboria e cousas así que en algún momento que se falou e de, bueno, deseos. Claro, pasa que, bueno, os que fun pedindo máis ou menos foron vindo, sabes? Foronse cumpliendo, sí. aí vai eu. Non sei, eu sei, ao mellor hai que pedirchos a ti para que traslade a petición. E con eso... Que dis polas fillas ou que? Hai que pedir por aí, a ver. Hai algo identificativo que sueles levar a Carballeira e que a veces che rouban. Contanos que é. Bueno, xa fai uns cuantos anos que levo, non sei como xurdiu, unha bandeira do Reino de Galicia, do Reino Sueco. Ese é o obxecto que... Como foi esa idea? Rememoraches a ver como se che dou un día por levar a Pois bandeira? intentei recordar, pero non cheguei a ese... non desbloqueei ese recordo. Non sei, fai tempo que a teño, si que igual fai uns anos era máis común ver así máis bandeiras nos festivais e tal, e empecei a levar e casi se convertiu nunha costumbre. Pero sí que dá lugar a anécdotas, porque moita xente vai, díxeme onde ala, volve, non? Eso sí. Sí, eso sí, que a min que non me gusta falar moito ca xente, sabes? Pois sí que atrae bastante, pero ben, o sea, todo o mundo de bo rollo, sabes? Preguntando de que é, porque é bueno, é bastante descoñecida, a verdad. Bueno, é unha bandeira histórica, é bonita, é o que representa tamén. Efectivamente. Ademais, aínda a pesar desa vergonza que distí de... síguela levando.
Sí, agora xa, bueno, algo por presión de algún lado tamén. Non sei. No, sí, sigo levando, menos un ano que me olvidei dela. Hai algunha anécdota que recordes especialmente que se poda contar? Porque pásanos moito isto de que hai moitas anécdotas da Carballeira que non poden ser públicas. Algunha anécdota que recordes da Carballeira especial, que recordes agora, pois non sei, de... Así, anécdotas, claro, ao largo de tantos anos hai centos. Eu que sei. Ahora que falábamos de Camaña e Meixeiras, pois fora un ano que viñera Luar na Lubre, cando tocaba Antía con Luar na Lubre, un compañeiro noso, superfan de Luar na Lubre, estaba topísimo con ela tamén, e cando acabou, claro, Antía baixou ponda as amigas, estaba ali entre o público, pois, bueno, o compañeiro foi, hincou a rodilla e pediulle matrimonio con todo o amor e respeto do mundo, que ela quedouse así un pouco normal, cohibida, pero Igual foi despois moito de ben, repente. pero sí, foi así un pouco. Eu que sei, outro compañeiro tamén, porque estes eran moito de, sabes, estábamos xuntos e igual voaban sós e dali a un par de horas volvían a aparecer, pois nunha desas, cando apareciu outro compañeiro chegou a nós e, claro, se é de medir casi 2 metros, pois ti se trazas a vertical, non, da cabeza aos pés, pois pa un lado estaba mollado e pa outro enxoito. Pois non conseguimos que nos dixera por qué. Hasta que, ao día siguiente, desto que posta a ver as fotos na prensa e así algún artículo e comentaban que unha edición outra vez espectacular, que se saldara sin incidentes, salvo algunha caída no río que non pasara a maiores. Aí, bueno, atamos cabos, non sabemos seguro, pero os indicios apuntan a ello. Eu diría que non foi o único que caiu no río. Non, seguramente non. Algún ou algunha ademais intencionada, porque estes últimos anos que fixo moitísima calor. Sí, jolín, acórdome, fai 2 anos, creo, non? Que fixera moita e o río estaba cheo de xente e nenos, Agora que falas de nenos, cal é a carballeira que che gustaría deixarlle a Bran? Pois a Bran gustaríame que lle quedara, non sei, a carballeira, supoño que seguirá evolucionando, obviamente, debe facelo, pero que nunca perda ese espírito, esa maxia que ten, non sei, ese ambiente que a rodea, o que fai que estés ali tan a gusto e cómodo e que a disfrute así. Se me tuveras que dicir unha palabra que defina o que sintes ti na carballeira, cal sería? Non sei, eu a carballeira definiría como un latexo. Latexo por qué? Porque, non sei, todo o que transmite o festival, a contorna, a xente, a conexión ca cultura, non? Con ese patrimonio, é mantelo vivo, ao final. Eso, que siga vivo e que siga medrando. Ahora que te escuito, ocorreuseme outra cousa que falas agora da cultura, do patrimonio e tal, ademais, a ti que che gusta moito a música folk, a música da terra, que valoras especialmente eso, non? Como ten que ser, ademais. Que representan festivales como a Carballeira ou outros festivales que poñen en valor o noso idioma, a nosa música, para nós como comunidade? Ao final, o que hai que facer é mantela viva, tanto a cultura como o patrimonio. Representan, pois, é unha parte máis desa engranaxe que mantén todo con vida, desde as asociacións culturais, toda a rede que hai por todo o país, os festivais, eu que sei, 1000 cousas máis, pois é unha parte máis, unha parte importante, porque chega a moita xente, é moi visible. Estou de acordo. Bueno, Gracias. daquela non discutimos. Nada máis, gracias. Moi ben, gracias a ti.